Tomatiño espera. Pera limonera, porque iso vai a manda chover na Habana, eh? Non é para menos. O xantar de hoxe promete. Vamos a facer unha castañeta con tomate alegre. Con tomate alegre? Logo cantan os tomates, bailan o... O primeiro que temos que facer é estar alegres nos. Bueno, iso está asegurado. Bueno, eso primeiro. E despois ter todo canto fai falta. Mira, pois nos temos aquí, como ves, 4 lombos de castañeta fresquísima. Lombazos, No, quen os traería? Uns tomates pera, unhas anchoas, unhas olivas verdes sin carabuña. Oliviña, moi boas tamén. E un chile, 2 dentes de allo, unha cebola tenra, pouco de perixel e unhos ñoquis. E os ñoquis? Os ñoquis. Boa sorpresaza, A mí sí, encantan os ñoquis. E digo moito unha cousa, as barpiras cando os vexan, vanche facer a ola, ben. Vanche facer a ola, porque iso iso está riquísimo. Vamos a ver se lle gusta. Molas moito, Beni. Con estas cousiñas, ganasme. O almirante é moito almirante. E co aceite e o sal, que pase o peixe. Iso dalle ti, sí, Beni, o de cortar o peixe. Cortar o peixe. Porque eu ainda estou aprendendo, sabes? Non é cuestión de forzar tampouco. Así en toriños xenerosos, non? Generosos, que cousa bonita de peixe, a castañeta. Peixe xa está limpiño. A castañeta mola. Sí, e pode cociñarse de moitas maneiras. O máis normal é comela frita. É fritida, verdad? En fideos. En normalmente... fideos, se pode facer rechea, que xa fixemos aquí. Pois mira, poñendo un lombiño arriba de outro con algo polo medio. Claro que sí. Isto está feito. E ademais, normalmente está che ben de prezo. Iso tamén axuda. Que bonito. Reservamos. E que sinxelo. Peixe cortado e salgado. E agora vamos a empezar ca salsa de tomate. E o primeiro é a alegría. Non é unha salsa alegre. Hai que darlle un baile ou algo. Si queres bailar, baila que aquí. Mira, agora vamos a empezar por preparar os tomates para escaldalos. E despois de escaldalos, os pelamos, Moi ben. E hai que facerlles un corte. Xusto así. Para que despois pele mellor. Pois se agarra por aquí e se pela ben. Amigo, non hai nada como saber, daste conta. Pois sí. Son moi carnosiños. Moi carnosos. E aparte de ser carnosos, teñen unha cousa boa, que non teñen case semente, sabes? Amigo. Para a salsiña é importante. Pois voulle dar un pouco de alegría, xa que é unha salsa alegre. Dalle toque aí, así me gusta, así. Que non falte a troula. Mira que bonitos quedan aí flotando. E mentre se escaldan, hai que poñer a tarteira a andar. Vamos a botar o aceite primeiro. Así, lume vivo. Sí, para que colla calor no tempo de cortar a cebola. Dasme un medo, cando te vexo cortar así, taca, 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 taca. Os dedos hai que poñelos sempre para atrás. Sempre para atrás. As uñas para atrás, Sempre para atrás. Para non levar un susto. Eso é. Ainda que si cortas un pouquinho, pois mira, dalle sustancia. Home, a sustancia mellor cos allos. Mira, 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 isto xa está soltando a pel, ben. É cousa dun momento. Xa se poden sacar. Pero dentro, fíate de min, Beni, que isto mallo, che. Moito máis non me pidas, pero sacarche os tomates da... Pelar tomates, sí, verdad? Hombre, por favor. E puñelos debaixo da villa tamén. É un labor miúdo. Que pinta teñen, Beni? Xa está soltando a pel. Así dan menos traballo. Pues veña a pelar, A pelar que eu vou a meter xa o allo... A bordo, xunto coa cebola. Para que o sofritiño da salsa vaya arrancando. Como me gusta a mí o recendo de sofrito. Bueno, vou a picar as anchoas, Anchoas boas, Beni? Moi boas, sí, señor. Como as ves? Teñen boa pinta, polo menos. Deben ser de Cantabria, polo menos. Cantabria se fa moi boa anchoa, moi boa. Hombre, se fai boa anchoa. Aí na zona de Santoña, en Santoña, se fai boa anchoa maravillosa. Iso din. Cantabria, patria querida... Ai, non, eso era Asturias, concho. Eso era Asturias. Este rapaz. Anchoiñas pa dentro. Anchoiñas, moito me gustan a min con un pouquiño de queixo fresco. Ti comes anchoas, Beni? Así... Cando sí, claro que sí. Eu, pero teño ganas de probalas neste breve. Acabaches, aparelle botar... Voy a botar un pouquiño de guinda tamén. Cuidado aí. Pa poñelo, alegre. Ai, alegría, dai alegría. Alegría pa dentro, alegría de vivir. Pero non te pases, No, espero que non. Que despois co picante xa sabes o que pasa. Complicas a cousa. Malo será, só é un chile. Pois eu xa teño os tomatiños pelados, e como ti xa tes eso dominado, vou ir pasando, axúdame a cortalos. Claro que sí, vou poñendo, mira, un par deles como ti, e vou poñer outro par deles para min, e miro como faz ti, e despois imítote. Que te parece? Aprender dun mestre sempre está ben. E se é de dous, mellor ainda. Que tal? Que estades a facer aí? Traballar! Vos traballar. Ten que facer? Pois, hombre, eu veño como unha señora de tomarme o meu arroz con leite. Como vivimos, Hombre!
hombre, que menos algún día vai tocar, de verdade, benigno. Claro, non vai ser todo traballar. Di que sí. Bueno, pues xa que estás aquí, Lola, xa que estás xefa, o picacebola marcha. Que eso nada, ti aquí. Pero como non va? Porque eu... Hai moita xente nesta cocina. Non hai moita xente. De eso nada, ti ponte aí, eu vou apuñer o mandil tamén para botarnos unha man. Vale, veña, vai, eu tiña que intentarlo. Pero ti aquí, con nos. Vale, tiña que intentarlo, Lola. Eu tiña que intentarlo, veña, un color. Trasca. E trasca. E trasca, moi ben. Moi ben, mirad. E depois querías marchar, Adrián Fino. Porque... Bueno. Eu levo toda a mañá entre os tomates, veña tomates para arriba, veña tomates para baixo. Pobre, o traballo acaba contigo. E ahora que? Marcho, non? E dai non marchar. Ahora nada. Pero que vos fixo? Ahora vamos a facer... Traigo a tixola dalí, veña, que vou a marcar un pouco o peixe. Non se fale máis, cun fondiño de aceite. Aí, prende o lume. Xa está prendido. Vou lle meter as olivas aí tamén, eh? Ai, aquí? Enteiriñas ou as olivas? As olivas van unhas a cortar. Mi madriña, agora entendo que sexa unha salsa alegre. Mira que cor bonita. Vai cambiando, vai cambiando, eh? Sobraronche olivas, eh? Non vai a ser que se estraguen. Xa se deixei pa ti, Adrián. Queres unha oliviñada? Quero, gracias. Pa que vexas, que tamén penso en ti, eh? Ay. Vale, ahora que se faga aí, e vamos a marcar aí na xola a castañeta. A castañeta. Logo de pasala por fariña, claro. Pa que despois este máis xugosa, sabes? Porque a castañeta... É un peixe que tende a ser seco. Seco, sí, eh? Sí, é verdade. En un pispas e unha reviravolta, xa pode ir saindo. Alguén terá que probar esa salsa, non? Hombre, a ver. Digo eu, por exemplo, un rapaz experimentado, bondadoso. Pois vai, coñe. Alegre. Non te botes máis flores, que deixelo prados en elas. Ah, por a cara que pon, debe estar... Ver, como está? Está pa morrer, está pa chorar, da alegría. No. Pero estou pensando que non lle botamos o orego. Certo. Un chisquiño halle prestar. Pues mira, despois do orego teño que volver a probar, para ver se cambiou de sabor. Mira porque te pedí o orego. Pa volver a probar, gustoulle. Vení. Que? Mallachela. Mallachela. E agora, a ola para cocer os ñoquis pide todas as atencións. Sí, que son de pasta ou de patata, porque non... Normalmente de pataca, non? De pataca. De pataca. Sí. Pero mira, como se cociña. Poñemos agua a ferver. Cando agua está fervendo, se lle botan os ñoquis... E, normalmente, bueno, con minuto e medio, dous minutos, xa debe bordar. Pero se non, esperamos a que os ñoquis de novo volvan, suben, flotan. Sí. Cando empecen a flotar, están xa preparados. Están listos xa preparados. Mira, mira, son tan bus que te avisan cando están feitos. Mira, son saben ñoquis. Para arriba, xa estou. Así da gusto. Pois mira, xa que teño que ir para lá... Vou deixar o plato e marcho a xudar as rapaces, que seguro que me necesitan pero moito. Pero onde estás mellor que si mi... Pero que las bueno. Non saben facer nada, muller. Ai, mi madre, ala. Ai, que dades, vixadme vale. Sobre, eh? Ao final, escapaches. Menos mal que isto xa case está. Cuidadiño, castañeta pa bordo. A bordo, pois mira, mentre te vas puñendo castañeta nesta tarteiriña con esta salsa de tomate, eu vou facer unha ensalada, parece che ben? Me parece... Pois para lá vou. Me parece maravilloso. O que eu vos diga, non queda nada. Como me gusta ver tomates na cociña, Larpeiros. Son un pequeno tesouro, rico en vitaminas B, C e A e sales minerais, como o potasio, o magnesio e o calcio. Ademais, achegannos fibra e teñen poucas calorías. Xuntalos cunha fonte de proteínas e graxas saudables como a castañeta é unha grande idea. É un peixe semigraxo, rico en fósforo, magnesio e vitaminas liposolubles. E cos ñoquis que nos aportan hidratos de carbono, teredes un xantar do máis completo. Poñede un prato para min, que vou voando. Na beira do mar, hai moito que ver. Baila miña maruxa, si, baila na punta do pé. Miña nai, que pintaza ten o peixe. Pois eu tamén xa rematei a miña ensalada. Que chula. Solo de tomate, veninos. Tomatiños negros de Santiago, unha pouquiña rúcula, queso fresco, e sendo un bo tomate, con bo aceite de oliva, unhas sardiñas de sal, e un pouquiño de vinagre, non necesita máis nada esta ensalada. Pois xa vamos a poñer aquí, mira. Hombre, a ver, eu é a primeira aquí vez. Aquí polo menos. Ver, aguanto che unos corredor, veña. Dende logo, vai a fonte bonita. Ten unha pintaza esta salsa, venino, cando probou o Adrián, eu tamén a probei, estaba... Espectacular. Non é para menos. Tomate, anchoas, olivas, chile... Ahora voulle poñer un pouquinho de perixel por riba, así.
picadiño, mira. Verde que te quero verde. E a música, que non falte. Larpeiros veñen, larpeiros veñen, larpeiros veñen e van. Castañete en salsa alegre e coñoquis comerá. Madame Semesiés, poñan atención porque xa está aquí a castañeta con salsa alegre. Hola, cousa rica, macho. Pero canta felicidade hai hoxe nesta mesa. É todo grazas aos tomates. E a arte dos cociñeiros, por suposto.